Xornada complicada na terceira federación. O Boiro caeu na casa ante o Barco por 0-1, nun partido marcado pola falta de acerto ofensivo dos locais. Tamén perdeu o Noia, que non puido puntuar no campo do Barbadás e ve como se aperta a loita pola permanencia. No campo de Baliño, o Boiro caeu pola mínima ante o Barco, nun encontro moi igualado que se decidiu por un detalle. O conxunto local levou a iniciativa durante boa parte do partido, con máis posesión e mellor xogo, pero sen acerto nos metros finais. A miña opinión, foi un resultado xusto por oportunidades e por o peso do partido. Pois, bueno, creo que o Barco foi merecedor deste resultado. É certo que nós tuvemos un par de ocasións claras que tamén, bueno, pois pudo variar o devenir do partido, pero eles, unha vez que se puxeron por diante do marcador, foi complicadísimo facerlle daño. Os ourensáns, máis efectivos, aproveitaron unha contra no segundo tempo. Sidibe percorreu medio campo a toda velocidade para bater a Borja e facer o 0-1 definitivo. A pesar do empuxe final dos brancos e das ocasións claras, o gol non chegou. Me sorprendeu para ben o Barco, gustoume un equipo rocoso, moi intenso. Sabíamos da dificultad que iba a supoñer un rival deste calibre, desde que fixeron cambio de adestrador e se reforzaron con bons xogadores. O Boiro suma así 4 xornadas sen gañar. O presidente do club boirense defende que é unha mala racha a que está atravesando o equipo. Creo que é unha mala racha, unha mala dinámica que casi todos os equipos teñen ao largo das tempadas. A nos coincideunos agora, igual que fai 5 ou 6 jornadas, levamos 5 partidos seguidos sin perder ou 7 partidos sin perder, e, bueno, pois agora temos que seguir traballando para cortar esta sangría canto antes e intentar revertir os resultados. E na loita pola permanencia, derrota tamén do Noia, que volveu de baleiro da súa visita ao campo do Barbadás, colista da categoría. O partido chegou sen goles ao descanso, pero Marcelo adiantou aos locais tras un córner nada máis comezar a segunda parte. O Noia intentou reaccionar, sobre todo nos últimos minutos, colgando balóns á área e xeirando ocasións claras, pero faltou precisión. O resultado final, 1-0, aperta aínda máis a zona baixa da clasificación.